O Concello de Poio non renuncia á ilusión e á alegría que desprende cada ano o Nadal no municipio. É por iso que, a pesar das restriccións establecidas pola crise da Covid, o goberno local presentou hoxe unha ampla programación para estas festas. Comezaremos este fin de semana con ese espectáculo dos apalpadoriños da compañía de Nelson Quinteiro o sábado no Centro Cultural Xaime Illa e ademais van a haber unhas visitas polo noso concello dos trasnos do Nadal para traer esa ilusión e esa alegría aos centros máis urbanos. E despois contaremos tamén coa colaboración de diferentes colectivos e grupos locais na animación das parroquias e coa visita do Papa Noel, gracias a Rosa dos Ventos, que van a facer un percorrido polo Concello. Dende a Concellería de Cultura queríamos facer un guiño tamén ao sector comercial, con merchandising que vamos a repartir nos comercios locais do Concello para apoiar un pouquiño esta campaña e que todo vaya fluindo e apoiando no máximo posible os nosos veciños e as nosas veciñas. Ademais de todos os espectáculos que percorrerán as 5 parroquias do Concello, este ano haberá tamén unhas visitas moi especiais aos centros educativos. Por estas circunstancias tan especiais e que os nenos non deixasen de ter esa ilusión e de vivir este Nadal, en colaboración cos centros educativos, van a ir estes trasnos de diferentes formas, presenciais, online, virtualmente, para saudar aos máis pequenos do noso Concello e manter este espírito do Nadal. Os cativos son sen dúbida os grandes protagonistas destas festas e justamente por iso o Concello non quiso deixar de lado todos os seus desexos. Non podíamos deixar de ter en conta eses desexos e esas peticións dos nosos cativos. Entón, pasarán polo Concello tanto Papá Noel como Apalpador como Reis Magos a recoller todos os desexos dos nosos pequenos e pequenas en diferentes buzóns que habrá polas parroquias do noso Concello. Aínda que sexa cun formato diferente, todos os veciños de Poio poderán gozar destas festas, porque, sen dúbida, este ano a emoción e a ilusión do Nadal fan máis falla ca nunca.